Eu comecei a escribir cando non houbo máis remedio, nunha vila do interior, nos anos 40, aquelas tardes de religión, de caudillo, de escopetas de caza ou de pistolas, cando chovía ou nevaba ou había unha treguada, un enorme vendaval e non podías sair, ir ás troitas, nin podías facer os acampamentos no alto da veiga, cando estabas absolutamente limitado, cercado. Entón era o momento de escrita, era o momento de expresarse, de crear esa sensación de tempo e da túa presenza no tempo, que creo que niso consiste a escritura, quizá moitas outras cosas tamén. Aquí en El Sinor, dicía Cunqueiro de Mondoñedo, todo temos pechado por mor do vento. Ali no Valadouro era igual, todo tiñamos pechado por mor do vento, había que abrilo. Eu creo que as primeiras frases literarias ou comprensión literarias escribín por unha necesidade non literaria, por unha necesidade vital. Tiña que un cinenic de folla de lata, tiña que facer as películas con papel cebola, deseñando eu as propias figuras en movimento, repetidas moitas veces como os deseños animados, para poder proxectalas aos amigos, aos miñas irmás. Entón creei así varias historias e varios rolos de papel cebola, e alían as miñas primeiras obras. Tamén nunha ocasión, tendo a escarlatina, estiven isolado nun cuarto varios días cun libro de Rosalía, os cantares gallegos, lino todo varias veces, aprendín algúns poemas e naturalmente escribín os meus propios poemas, que non eran máis que imitacións ou copias de Rosalía. Así me fixeron saber e non existín. Despois, eu non sei que cousas, pero xa foi prosa. Tamén o teatro. O teatro foi o primeiro de todo. Comecei a facelo, non a escribilo. Iso sí, inventaba argumentos para facer teatro na casa, por exemplo, facíao con irmán meu e con a irmá, e eses argumentos nunca chegaban ao final, nunca eran escritos, sempre eran ensayados nada máis, nunca chegaban ao final, porque o meu irmán tiña a maldita manía de comezar a matar a todo o mundo e todo aquilo se frustraba. Así foron os meus comezos, unha serie de frustracións e de necesidades que logo sobreviviron, duraron.